Arredor deles xirán moitos refráns e supersticións. De noite, todos os gatos son pardos. A curiosidade matou ao gato. Sardiña que leva o gato xa nunca volve ao prato. E que dicir dos gatos negros, sinal de bruxería para algunhas civilizacións e sagrados para outras. Poucas veces deixan a xente indiferente. Hai quen os detesta e hai quen os ama intensamente. E arredor deles tamén hai crenzas que atribúen cousas que non sempre son certas, aínda que estean moi estendidas. Por exemplo, é verdade iso de que non poden aprender ordes? Obviamente un gato é distinto a un can, son especies completamente diferentes, pero dende logo sí que se lles pode ensinar moitas cousas, non? O meu gato sabe sentarse, acude á chamada, a patiña, etc. Podemos ensinar millóns de cousas e, de feito, un pequeno estudio fai pouquiño, o caso dun gato, de momento é o único individuo no que se ha explorado isto, que incluso teñen unha aprendizaxe por imitación. É fácil ensiñarles cousas aos gatos, hai que encontrar a súa motivación. Se algo se cree dos gatos é que van ao seu. Dis que non son nada sociables, pero é realmente así. Sí, verdadeiramente os gatos son o que se chama sociables facultativos, é dicir, son capaces de vivir sós completamente, sobre todo en situacións nas que hai pouca comida. Se vive nun lugar no que abunda moito a comida, non? Isto ocorre moitas veces nas colonias felinas, nas cidades, onde hai xente que pon comida, pois entón van a vivir en grupo. E de feito, se vemos individuos que viven en grupo, vemos que teñen conductas afiliativas, conductas que sirven para facer o vínculo entre individuos máis estreito. Por exemplo, acicalarse, é dicir, cando se lamben as orellas, o corpo. E o mismo ocorre con nós. Os gatos disfrutan da nosa compañía tamén, non? Cada un será máis ou menos independente en función da súa personalidade, porque teñen personalidade distinta, pero disfrutan da nosa compañía, saudándoos, frotándose contra nós, ou dando os toques incluso coa nariz, tamén lamendos. Hai un estudio non fai moito, moi interesante, e viuse que desarrollan vínculos pouco similares aos que poden desenrolar os cans cos seus titores e incluso os nenos coas súas nais, non? En outras ocasións, mesmo se lles atribúe un perigo maior. Seguro que algunha vez oíches falar de que hai que ter moitísimo cuidado cando hai un embarazo preto deles. Iso ven sobre todo polo toxoplasma, non? A ver, nun principio, digamos que sí que é verdade que a poderían contaxiar. Feito a todas as embarazadas, recoméndolles ler o posicionamento de ABEPA, da Asociación de Veterinaria de Pequenos Animais, sobre o toxoplasma do grupo de GENFE, do grupo de Medicina Felina, e di claramente un pouco iso, non? Que, en principio, casi hai máis perigo de collelo dun alimento mal lavado que non e que tomemos cru que non do noso gato. Por tanto, se non queres separarte del, abonda con ter algo máis de cuidado coa hixiene. En este tempo xa o temos que ser por culpa do coronavirus. Se estamos embarazadas e somos toxoplasma negativo, que o normal é que nos manden a analizar, debemos ter certas precaucións hixiénicas. Entón, lavar a bandexa a diario, se pode ser, usando sempre guantes. En principio non debería de haber moito problema co gato. Non vai estar no aire, non vai estar no seu pelo, etc. É unha eliminación fecal, co cal unhas medidas hixiénicas mínimas, porque son casi mínimas, non debería de haber gran problema. Despois de contarche todo isto, seguro que seguirás en descifrar esa mirada pícara e imprevisible. Para esa pillería, que tanto nos fai rir, por agora non temos resposta.